un pouco dende o meu propio enfoque do traballo social, donde o que veño percorrido é un pouco, como decía Marta, que es la ética de la permacultura, que son tres, que es os cuidados, os autocuidados, os cuidados coas persoas e os cuidados coa terra. Entón eu como que me motiva moito os cuidados relacionais, os cuidados entre as persoas, e tendo en conta, por suposto, un enfoque biocentrista e coa natureza, que é o que somos. Por eso é importantísimo ter sempre a nosa guía. Entón, pois un pouco que quería compartirvos era como o que lle chamei a caixa de ferramentas para intervención ecosocial, incluso como xa adueñarnos da intervención ecosocial, porque non hai intervención social se non hai este enfoque ecolóxico, como decía Marta, non? É como eu cando estudiei na Universidade de Ourense era como sumamente antropocentrista, non sei se Marta opina igual, como que ninguén nunca me dixo que era natureza, que era o meu fogar, que era importante, que incluso a terra nos resenera, nos cuida, nos sana, como que todo, non? Entón, bueno, tamén lanzou un descenso á academia, que ás veces, como me vexo lonxe da academia, non? Pero como que o desexo sería que traballo social algún día se chamara traballo ecosocial, o sea, que se cambiar o nome todo, non? Como un novo paradigma que incluso se apropie da linguaxe, que é tan importante. O deixo aí. Entón, bueno, ademais do traballo social, tamén son facilitadora de grupos. Bueno, Marta tamén nos encantou, foi algo que a min como que me deu unas gafas, ¿no? Como las gafas del feminismo, pues las gafas de la facilitación de grupos é un pouco como entender, é como cando entendes o feminismo xa non ves nunca a vida igual, non? Como xa sabes coa noite, la dinámica, non sei que, le toca el culo, non sei que, tal, de repente o home que se apodera máis da voz. Estou super contenta de que estemos tres mulleres novas aquí falando. Isto é unha revolución tamén, así que moitas gracias, isto está pasando, non? E bueno, e con a facilitación de grupos me parece que este novo paradigma, estas gafas, e de repente te empieza a mapear cales son os rangos do poder nos grupos que habito, na miña familia, no meu traballo, na vida social, que espacios teño que ter para cuidar nos grupos, non? Xestión emocional, indagación, creación, todos estes cuidados. E xa hai ferramentas dentro da socioloxía, dentro dos estudos que se están, hai moitísimos libros, moitísima academia xa de como cuidarnos. Entón, vos animo tamén a que estudiades facilitación de grupos como formación complementaria, se vos motiva, é moi revelador persoalmente e profesionalmente, te dá moitas tablas, e o fai regenerando, que se estou facendo publicidade, pero que é el IFACE, que é o Instituto de Facilitación e Cambios de España, e hai formaciones lindísimas, así que deixo esa semilla tamén. E tamén dentro deste novo enfoque de traballo social a facilitación de grupos, tamén me aportou moito a cultura de paz, como todo este enfoque de paz con todo vivo, de pedagogías para a paz e metodoloxías para a paz, que son novos quehaceres tamén de Abdala de Latinoamérica, pois me nutrin moito, que tamén estiven por aí. Bueno, Marta e eu somos personas que dimos algunos giros por el mundo tamén, nutriéndonos de outros culturas e paradigmas que, bueno, sí, creo que nos fixo tamén ser quen somos. E Lorena, que colabora en México. E, bueno, con todo este cóctel, como que eu comprendín que o traballo social, ou ecosocial, como que se podría enriquecer moito máis, como de todo isto, de entender que somos natureza, de entender que é importante cuidarnos, e de entender todo isto tan importante. Entón, moitas veces na miña experiencia, pois en algunos traballos pasaba que o traballo social, de repente, ten unha carga moi fuerte emocional, de repente hai moito sobrepaso, de repente a muller, ademais do traballo que sostiene como traballadora social, tamén sostén unha casa, os fillos, as persoas maiores, de repente o sistema patriarcal, e de repente, que complicado, non? E como cantas ferramentas temos que ter para cuidarnos, visibilizar eso, tomar conciencia, traer estas herramientas de facilitación dispolas para nós, para estar ben nós, para coidar máis outras persoas, para facer o cambio. Isto é importante, porque dar, como que un día comprendín que primeiro era eu, non? Como, se non coido onde vou, porque me desmoronou. Eso é un pouco la reflexión. Vamos al lío.
Vale, pois como fixen como unha lista de cousas que para min hoxe son importantes e me gustaría como compartir, vou así como a nomealas e a explicarlas, e iso é todo o que os vou aportar hoxe. Entón, estas son cousas que a mí me acompañan e que emprego e que intentaría empregar sempre cando traballe coas persoas. A primeira é linguaxes artísticos ou socioartísticos, porque creo que isto é moi importante porque son linguaxes non hexemónicas, son linguaxes como que a hexemonía é como un pouco la lectoescritura, la razón, la mente, e claro que isto tiene un valor, pero hai moita xente na humanidade que aquí non está, hai moitas diversidades, moitas capacidades, e isto é como moi limitado, e o arte nos posibilita a realmente habitar a diversidade, que é fácil como a teoría e a práctica difícil. A arte nos axuda a acoller isto. Hai xente que o corpo pode expresar, hai xente que coa pintura pode expresar, coa creación, escoitar unha música é maravillosa, como tamén a través do teatro, que é outra forma artística. Hai moito traballo de teatro social, teatro da oprimida, isto é unha revolución. Se poden facer cambios para a intervención comunitaria, empregar o teatro social é como divertido, fantástico, terapéutico, se pode promover moitísimo, así que se alguén traballa con grupos de teatro social, fantástico. E, bueno, tamén, como quería levar, que ademais do importante e terapéutico que resulta isto, como levarlo á práctica, pois, por exemplo, facendo unha intervención con unha persoa, con un adolescente, con unha familia, iniciar a sesión do que se vai a tratar, unha entrevista, o que sexa, pois, facendo un debuxo, pois como nos sentimos. De repente ti desconectas a persoa, ás veces cando a persoa ten moito trauma, moito daño, non é capaz de pintar ou non é capaz de danzar. Isto se traballa e isto tamén sirve para que a persoa se reconecte con ela mesma, porque nos colectivos vulnerables que hai tanto dano, hai unha desconexión moi grande. As ferramentas artísticas nos poden axudar a transformar este daño a través de outros linguaxes que, bueno, que son, para mí son moi máxicos, sí, moi bonitos. A ver, que máis? Bueno, sí, traballar as emocións coas persoas, co debuxo, incluso para os cambios, como, bueno, pues como te imaginas, ¿no? Como empezar con unos gestos, atravesar a través do linguaxe, incluso cos equipos de traballo, facer isto tamén, iniciar de formas diferentes, pues es bastante guai. Seguinte punto. Xogo. Vale, o xogo é divertidísimo, sabeches que Marta e a mí apostamos por xogar, e un pouco non a locura chispita da vida, con toda esta enerxía, e ademais o xogo non é que é divertidísimo, sino que está estudiado porque a neuropedagogía nos fala del poder do xogo, xa que cando xogamos nos divertimos e activamos neuronas da felicidade, que son as endorfinas e a serotonina, que é a fuerza del amor e de la felicidad. Cando estamos vibrando aquí, de repente é máis fácil aprender, é máis fácil vincularnos, é máis fácil respetarnos, é máis fácil transformarnos e curarnos. Entón, cando estamos aí, é unha maravilla, e é unha maravilla xogar, por eso sempre que podo xogo, e sempre que podo facer intervención a través do xogo, é unha maravilla. Entón, vos invito que nos equipos de traballo e nas aulas, antes de empezar as clases, fagades 5 minutos de xogo, que pode ser levantarnos tal, jugar a como se chama? Del jijajo, el que te da el policía, el de la guarida. Bueno, cualquier tontería de xogo nos sirve. É importante activar la risa, la conexión, un pouco como empezamos, ¿no? Pues, y menos es más, como apuestas por eso y de repente la gente viña de entrada, xogas y la gente está ahí y activas esa hormona de la risa, de la felicidad. É unha maravilla, é un cambio increíble. E ademais o xogo nos permite ensayar la vida, nos permite, cando xogamos é interesante, os invito a que vedades cal é o vosso rol. Me cuesta perder, soy competidora, son unha persoa que me motiva, que non sei, é como que realmente o xogo unha constelación do papel que xogamos na vida. Entón, autoobservarnos e a veces cambiar o xogo tamén nos axuda a ampliar. Listo. Seguinte punto. A compasión. A compasión é algo que para mí é poderosísimo.
Os recomendo unha película que me encantou, que de feito vim con Marta outro día, que se chama A sabiduría do trauma, La sabiduría del trauma. Todas as persoas, sí. Unha visión moi amorosa das persoas dañadas, de todas as cicatrices, de como se afecta, nos axuda a entender a violencia. Eu tiña moitos conflictos coa xente que facía cousas malas e decía es demasiado, porque a xente se trata tan mal, porque hai maltrato infantil, porque entón entendín que cando sufrimos, nos disociamos, nos ponemos non podemos conectarnos con el amor, con la compasión, con la asertividad. Entón comprender eso nos axuda a non juzgar como traballadoras sociales os procesos das persoas que están pasando momentos complicados e nos axudan a poder acompañalas mellor. Importantísimo. Listo. El seguinte, como os cuidados, que é un pouco a cultura dos cuidados, ou a flor dos cuidados, que é autocuidado, cuidado relacional e cuidado ca terra. Todo empeza por nós mesmas, como comecei na charla, ¿no? Como o primeiro cuidarnos. Entón, vos invito a que fagades todas as cosas posibles cada día da vosa vida para cuidarvos, facervos cosas que vos gustan. As gente que non vos sume fuera. Se un traballo non te resta fuera el trabajo, outra cosa, porque la vida es una, é así. Hai que facer cousas que nos motiven, que nos dé la pasión. Tenemos que estar ben, temos que poner límites, transformar os nosos conflictos, facer o que nos gusta, porque aí así non hai outra cousa. Bueno, invitarvos coa facilitación tamén, como esto, a ver os rangos de poder, as opresiones que hai para liberarnos, Seguinte punto. A esencias hasta aí. Vale, educar para o conflicto. Educar para conflicto, bueno, prevención del conflicto. No sé si a alguén lle sona prevención del conflicto, se a alguén lle sona, pode levantar a mano. Prevención. Prevención. A xente online. Nada. Vale. Pois a prevención do conflicto se diferencia de la prevención del conflicto porque la prevención significa proveernos de ferramentas, de actitudes e de capacidades para transformar o conflicto, porque o conflicto é inherente á vida. Un conflicto son intereses contrapostos. Entón, si Marta tiene frío e Lorena ten calor, aquí hai un conflicto. Entón, el conflicto é. Entón, recoñecer que o conflicto sempre é e que pode ser un proceso pacífico e respetuoso, pues o que nos fai decir, vale, pues el foco no es prevenir el conflicto, el foco no es, el foco es realmente transformarlo, habitarlo, como as emocións, todas teñen poder, ¿no? Entón, este es el enfoque da prevención do conflicto, que traballa moita cultura de paz, que afondei bastante en todo este paradigma académico, que me encantou tamén. A escalera da prevención do conflicto tiene varios pasos que os voy a nomear, ¿vale? Son como una escalera de la prevención, son como pasos que se va subiendo. Entonces, para hacer una intervención con grupo, va subiendo esta escalera. El primer paso es el autoconocimiento. El segundo paso es conocer a las persoas que temos a noso redor. É importantísimo saber o nome de cada persoa con que compartimos cada espacio, nomeala co nome que quere ser nomeada. Despois o aprecio, como realmente apreciar y conectarnos, como los vínculos, ¿no? Todo es más fácil cuando realmente alguien, pues, tenemos un aprecio, nos cae bien, hay cierto, ¿no?, amor. Despois va a confianza, a comunicación, sabernos comunicar, transformar os conflictos, poner límites, ser honestas con quen somos, con quen necesitamos. E despois ven a cooperación. A cooperación é se gano ti ganas, xa podemos chegar a puntos comuns e ter esa intención. Entón, a competición, a sumisión xa non está. Para a cultura de paz é a xustiza ecosocial, non? É como esa escalera. Entón, este un pouco o enfoque da educar para o conflicto, importantísimo. E penúltimo tip, que es la metodología socioafectiva. Quería preguntar tamén se alguén coñece isto. Marta, sí. Vale, pois a metodoloxía socioafectiva é unha metodoloxía que está marcada dentro da cultura de paz e das pedagogías da paz. É un tipo de
Es un tipo de intervención que traballa 4 pasos e a base é acuerpar o coñecemento, é vivenciar o que queremos transmitir. E traballa a través das emocións, é dicir, el primer paso sempre é vivenciar algo, hacer, é unha actividade dinámica. Despois o seguinte paso é a reflexión, que é poder ter autorreflexión e reflexión cos demais. E despois é a teoría, e despois é polo a práctica. É un tipo de metodoloxía de aprendizaxe brillante, moi revolucionaria, en verdad, e sí que as persoas con diferentes capacidades e formas de ser como que están bastante acollidas por isto e fomenta moitos vínculos, e dentro desto tamén está a escala de prevención, entón é todo como moi guai. Non sei se igual isto queda un pouco teórico. Hai que practicar así. Pero bueno, sería un pouco como queremos traballar o feminismo, pois vamos a facer teatro vamos a representar o feminismo con teatro objeto de la oprimida e despois coa compañeira reflexionamos que nos pasou nesa actividade, despois en grupo grande reflexionamos lo que reflexionamos en grupo pequeno e despois se dá a teoría desde a parte que lidera o obradoiro, por exemplo, e despois xa se pode aplicar, porque eu sentín o feminismo. Non estuve sentada recibiendo palabras de lo que era o feminismo, sino que eu salín e tive unha experiencia de facelo na miña pel. Eso é a metodoloxía socioafectiva, e coida o proceso de grupo a través de toda esta escalera, non? É brillante. Así que vos animo a aprender máis. Nos formamos con outra escuela, que é unha ONG que fai cooperación sur-norte, están facendo algunhas cousas agora en Madrid, antes en Galicia, fixemos transformación del conflicto positivo a través do xogo da arte, que tamén vos super recomendo. E despois, o último punto, é a espiritualidade, que é un pouco tamén, non? Como isto que quixen traer ao principio, que esa autoconexión, esa autoobservación, esa reconexión, sentín que hubo límites, non? Como que saltaron unas risas, costou, despois ruido, es como, realmente isto é moi difícil, eu o sentín aquí. Foi difícil para mí traelo, porque é difícil liderar isto nun espacio académico, pero é moi importante porque é o que somos, o sea, nos mesmas, e axuda moito como reconectarnos, observarnos, ver como estamos, sentir de onde somos da natureza, somos como unha gran unidade, non somos tan diferentes, temos as mesmas necesidades, e como eso algo tan profundo. Eso a mí me ancla, facer prácticas de autoescoita, de autocoñecemento, de autoobservación, de meditación, de ir má natureza sola, de sentirme, de reír, de llorar, de bailar, cada persoa que elixa como vivir a espiritualidade ou esa autoconexión é super importante, porque senón siento que somos como un balón que cae por unha montaña, un precipicio e nunca para. Entón creo que é importante que como persoas e como profesionais do social podades ter mecanismos, cada un o que teña, para parar a pelota, porque a vida va moi rápido e nos decir unha palabrota, nos escoñamos, é medio palabrota, non? Sí, ahora me ponen en plan, como asteriscos. E, bueno, é un pouco todo. Como traer a espiritualidade e tamén como baixar estes contextos laborais e profesionais. Empezando reunións con meditacións como a que propuxen agora, cada vez os vai enganchar máis, porque se unifica o grupo. Como, aunque sea un minuto de silencio, aunque pongáis unha canción que os gusta de los Beatles, pero, o sea, para mí la espiritualidade es libre, es como hacer algo que baje, que nos baje. O sea, vamos a empezar unha reunión terrible e hacemos unha música. O incluso un aula, ¿no? Algo profesorado, pues es una revolución increíble, me encantaría. Facer peces, inicios, peches, incluso poner los espacios bonitos, las plantas, como cuidar todo eso, ¿no? Todo el ritual tamén acompaña moito. Bueno, ese é todo. Todo isto que os falo me apasiona, coido que poderá chegar un poquinho a vos. Escribí unas conclusiones finais que os vou a ler. Ainda que eu creo que xa se me veo plumero. Vale, dedico vos estas palabras.
É o momento de mirar adentro, dentro de nós mesmas, de ver quen son, de sentir a vida, o amor, a beleza, de coller o poder que nos pertence, de regenerar a historia, a nosa historia e a nosa alma, cara a mellor versión de nós mesmas. É o momento de recoñecernos como a natureza, a fin e ao cabo é o que somos e o noso fogar. Utilizamos a nosa inteligencia, o noso amor, o noso poder de comunidade, de colectividade, de tribu, de unión, pongámoslo ao servicio da xustiza, da regeneración ecosocial, do ben común, do bo vivir, do amor. É o momento. E a partir de aí camiñemos cara a co-creación dun mundo máis pacífico, máis libre e máis sostible para todo o vivo. Muchas gracias.